Son Chus López, alcaldesa do Concello de Samos dende 2023, momento no que empezamos a traballar con moita intensidade para revitalizar o noso Concello, para arranxar os viales municipais e mellorar os espazos públicos. Puxemos especial interés na nosa infancia e mocidade, instaurando medidas de conciliación, mellorando o colexio, facendo melloras tamén no pabellón municipal e ampliando a oferta de actividades. E temos que decir que estas medidas están tendo moi bons resultados, pois as matrículas do colexio de Samos aumentaron estes últimos anos. Destacar tamén o traballo feito nos ámbitos de turismo, de cultura e de dinamización da economía local. E, por suposto, melloramos os servizos públicos, facilitando e axilizando os trámites da veciñanza. Melloramos as condicións dos traballadores na medida posible e sempre tendo en conta a viabilidade económica do Concello. Desde que comezamos en xuño de 2023, fixemos un arduo traballo de xestión e de búsqueda de recursos, traballando da man de outras entidades e administracións, o que fixo posible levar a cabo numerosas melloras e ao mesmo tempo ter unhas contas municipais saneadas.